Queremos recomendar o Nadal de Combarro, unha das vilas máis fermosas que temos aquí en Galicia, en a que podemos gozar en familia das súas incribles rúas mariñeiras decoradas e iluminadas de Nadal, dos seus fermosos hórreos, o carón do mar, ou, por exemplo, das súas aldeas de Nadal que fan as delicias dos máis cativos. E ali estivo Hilda para amosarlles a vostedes todos os detalles. Mirade que maxia, porque Combarro é bonito sempre, pero no Nadal adquire algo especial. E por qué? Pois por toda esta decoración que vedes, na que está detrás parte da veciñanza. Vos sodes as artistas principais xunto con un par de personas que hoxe non poden estar, pero que significa esta árbore que tedes aquí? Fixemos unhas bolas en agradecemento a todas as familias que colaboran con cartos para poder facer posible que todo isto sea posible, claro. Estaba a adornar así en Navidad, gustanos moito a Navidad, entonces tiñamos os barriles que xa non se facía o viño e dixemos, se facemos unhas aldeiñas. E así empezou. Julia e Pili, sodes as que fixechedes os traxes dos reis? Pois estos traxes deron moito traballo porque nós non temos nin idea de costura. Mañosas. Estos son uns maniquís que viñeron sin cara. Entonces compramos unhas caras, cortámolas pola mitade, acoplámollas. O pelo era moi caro. Entonces dixemos, mima, non podemos meter nun rei tanto carto. E fomos a polas mantas. Pois cortámolas, cosemos as tiras e quedaron que nin que fora pelo auténtico, vamos. Mira, só a locomotora, mes e medio. Os vagóns, pois fomos desde setiembre facendo pouco a pouco, un, outro, así. Un embudo. E focos destes de poñer aquí na frente. Os bonecos da locomotora non poden ser máis riquiños. De que están feitos? De chan de Sinaxio. E as pedriñas esas que tedes por aí? Pintadas. Son de ouro de carbón. Estamos aquí diante do portal de Belén, pero vai haber unha cousa que vai cambiar, verdad? Claro, porque ainda non está o neno. Hasta o día 25 non nace. Agora Entonces ainda ides ter que vir outra vez por aquí para ver o neno. Digamos que hai unha labor de diseño e outra de busca. Sí, claro. Pois buscando no baúl dos recuerdos, nos fallaos de cada unha, os restos de roupas que quedan aí guardadas, porque todo é feito artesanal. Moito traballo, está todo precioso, pero calculáchedes os cartos que levades gastados / invertidos. Podo che decir que cerca dos 2.000 euros sí que vai chegar. Pero merece a pena, non? Home, sí, merece a pena, merece a pena. Que Dios quiso nacer